Os traballadores de Pontecesures iniciaron este mediodía o seu calendario de mobilizacións. Como xa anunciaran a semana pasada, concentráronse ás portas do Concello para reclamar melloras laborais, que non son posibles ata que o Goberno local elabore a nova relación de postos de traballo. 3 anos que por primeira vez se levou a pleno unha RPT que estaba negociada con todas as representacións sindicais, que tiña o visto e prace de todos os traballadores, porque sabíamos que tiñamos que ceder cada un e cada unha para chegar a un ben común, non? A un punto de encontro que favorecera tanto aos empregados como o Concello e as distintas corporacións, non? Que teñen que facerse cargo da xestión municipal. Esa RPT quedou sobre a mesa e desde hai 3 anos pois non houbo ningún tipo de avance, non? A falta da RPT foi un dos motivos que provocou a moción de censura que entregou o Concello ao Partido Popular. Agora, a pesares das promesas do novo equipo de goberno, 3 anos despois, o documento continúa sen elaborarse. Xa hai máis de un ano e 4 meses, máis ou menos, que o alcalde persoalmente nunha asamblea de persoal se comprometeu a que no ano 2018 ia destinar unha partida económica para elaborar unha RPT, adotou tamén outros compromisos, nunca máis se soubo, non houbo orzamento municipal tampouco, e, como persoal estamos xa chegamos a un momento que non damos máis marxe, discriminacións salariais, moi baixas retribucións e, moitos problemas que se resolverían a través da relación de postos de traballo. Os traballadores aseguran que continuarán concentrándose todos os luns diante do Concello ata que sexan convocados para negociar. Tamén teñen previsto levar as súas protestas ata os plenos ordinarios que se celebren para recordar que a RPT é unha tarefa pendente do Executivo.